E a todas, hoxe imos ver como insertar unha gráfica en Excel. Para insertar unha gráfica é necesario que previamente teñamos unha táboa, que teñamos uns datos nunha táboa para que Excel poda realizar unha gráfica a partir dos datos que están contidos na táboa. Entonces, para insertar unha gráfica temos dúas opcións. A primeira, que é automática, co atallo de teclado Alt F1, e vedes que o que fai é inxerir unha gráfica de barras. Entonces, simplemente tería que poñer o rato en calquera parte da táboa, pulsar a vez Alt F1 e me inserta un gráfico de barras. Vale? A outra opción que teño é que para insertar unha gráfica, imaginadevos que só quero o xeado de vainilla, vale? E non o de chocolate. Non quero todos os datos desta táboa. Entón, selecciono os datos que quero que teña a gráfica, me vou a insertar e aquí teño para insertar o tipo de gráfico que eu queira. Vamos a poñer, por exemplo, un gráfico de líneas. E, como vedes, me aparece, vale, un gráfico de líneas para todas as empresas co xeado de vainilla. Pois estas son as dúas opcións que eu teño para insertar un gráfico.